fixo tanto, pero... O dentro leva 3 semanas sin usarse, debería estar ben, pero a ver, sorpresa o domingo, a ver. Bueno, parte médico? Parte médico, pois están todos ok, temos aí a duda de Diego Rey, que ten aí unhas pequenas molestias musculares, pero, bueno, mañán acabaremos de saber se está ou non está, pero o resto están todos. Bueno, independentemente de que estea Diego Rey, o certo é que non sei cantas jornadas hai, que non hai ningún lesionado, que foi un pouco a tara da primeira parte da temporada. Bueno, alguén deberá que botar flores, non sei se é tema de preparación física ou como pode haber aí, pero... Bueno, eu creo que é un pouco traballo de todos, non? Dende o primeiro día establecemos uns traballos preventivos, previos, que os xogadores teñen que facer antes e despois dos adestramentos mínimo 2 días na semana, a verdade que están cumplindo a rajatabla. Despois, a planificación e a forma de adestrar, pois, penso que tamén está sendo coherente para que non haxa ese tipo de lesións, e despois, evidentemente, pois a xuventude da plantilla e o trato do médico e do fisio, que son os encargados de que todos estén ao 100%. Bueno, para a xuventude da plantilla, esa xuventude, bueno, a veces a experiencia é necesaria para finales de liga. Crees que pode ser o punto débil deste equipo? Bueno, sabíamos desde o principio os pros e as contras que ten o plantexamento e a filosofía actual do clube. O que está claro é que a día de hoxe esa maneira de facer as cousas, este equipo xoven está na posición na que está, cos puntos que lle sacan o segundo clasificado, e ao final, creo que o mellor o vou facer a nivel futbolístico e de rendemento dentro do campo, pois que pode suplir esa falta de veteranía, aínda que si é certo que pese a ser xóvenes, pois creo que o equipo cada semana está mellorando nese aspecto, e prova delo pois son as dúas últimas salidas en momentos claves da tempada, con rivales fortísimos, e que ademais nos dous pois comezamos perdendo por ese inicio presionante e fuerte dos rivais, e ao final o equipo pois se supo repoñer coa súa idea de fútbol e canto menos empatar, non? Entonces eu creo que iso está ao alcance de moi poucos equipos, e, bueno, hai que darlles o mérito que teñen os xogadores. Bueno, ahora quedan xa a reta final destas jornadas, podese fallar unha? Bueno, nos vamos a intentar non fallar en ninguna, evidentemente, pero o que falamos todas as semanas, o que levo dicindo dende hai moitas jornadas, porque xa van moitas jornadas que estamos na posición na que estamos, que o difícil non é chegar, sino que é manterse. Nos, evidentemente, agora que queremos é manternos aí, e máis despois de tanto tempo que levamos nesa posición, pero é certo que ainda nos queda un último arreón, non? Quedan 7 partidos, todos son igual de importantes, pero, bueno, temos a clara convicción de que a nosa idea de ir semana a semana, domingo a domingo, e de rival a rival, pois que nos van a acercar cada vez máis a ese ansiado gran premio que temos opción de conseguir. Non vamos a pensar no Alondras nesta semana, que o que temos en mente, vamos a olvidarnos do que poda vir máis adiante, ou do que podamos facer ou deixar de facer. Bueno, esa Londres quizás na primeira volta non sei se son dos partidos máis duros, pero sí que recordo que viñestes levaste bastantes golpes, un xogo, bueno, non sei se rayando aí os límites do reglamento, pero non sei se esperas un partido de alguma forma parecido. Bueno, sí, é certo que no partido da Alá viñamos con moitos golpes e foi unha semana despois complicada, ademais ese propio partido tuveramos problemas con Santi Gegunde e con Robert, que iban a ser da partida, e ao final Santi por un mareo no autobús e Robert por unhas molestias no quencemento pois non puderon xogar, pese a iso o equipo deu moi boa imaxe, non se pudo gañar, pero fixemos un moi bo partido ali contra
un rival que na casa pois está inexpugnable, e creo que aquí en San Lázaro pois poden cambiar un pouco as tornas. Creo que eles teñen un potencial a nivel de xogadores brutal, non é máis que ver o medio campo que teñen con Abel e con Iván Pérez, exxogador aquí da casa, en segunda B, con unha experiencia e con unha calidade que non boa se veu o que a descubra, con xente de medio campo para diante moi rápida e con gol, pero non é a mesma superficie nin o mesmo escenario que alá en Alondras, campo grande, natural, San Lázaro este ano para a nosa idea de xogo está sendo moi bo, así que esperemos que os 3 puntos queden aquí na casa. Bueno, ora volver a xogar despois comparando unha semana, que tal viñeron os xogadores das vacacións? Ben, a verdade é que a semana pasada adestramos ata xoves, despois demos aí uns días libres, esta semana fixemos prácticamente o completo, fixemos lunes, martes, mércores seguidos, demos onte libre para refrescar un pouquiño e agora nos queda hoxe e mañá, pero o equipo sigue mantendo a línea, todo o ano está entrenando moi ben, nós non percibimos que haya nin baixóns a nivel físico, nin de moral, nin moito menos, todo o contrario. Penso que o lunes, cando chegamos aquí despois deses 3 días de lecer, todos os xogadores estaban, por lo menos o que falábamos, de que xa nos botábamos de menos despois de estar tantos días entrenando xuntos e que tendo ese parón aí polo medio, pois que xa estaban deseosos de volver a traballar. Bueno, o que falábamos antes, polo tema da chuvia, unha das incógnitas tamén, ou preocupacións vai ser o terreno de xogo. Sí, a ver como está a fin de semana, a verdade que non miramos, a ver se podemos mañá mirar a ver como está, pero esperemos que este ben. Levamos moitas semanas sin usalo, 3 semanas, coido que estará ben coidado, así que esperemos que este nas mellores condicións para axudarnos o fin de semana a conseguir os 3 puntos. Non sei precisamente se esa chuvia durante a semana dificultou un pouco máis preparar o partido, por o tema de ter que entrenar dentro. Sí, de feito, un día que tiñamos todo preparado, penso que foi o martes, que tiñamos todo preparado para comezar o adestramento ás 4:30 e aí ás 5 menos cuarto cando salimos foi cando caeu a granizada esa enorme con tormenta e demais e ao final pois tuvemos que suspender o adestramento no campo e facer un traballo máis físico e de forza no gimnasio, pero o resto de semana adestramos normal. Si é certo que o campo pois nos condicionou con choiva e un pouco embarrado de erva natural, pero podemos entrenar o que queremos facer o fin de semana e por iso non hai ningún problema. E agora supoño que un ollo no barco dos plantillos tamén. O que che digo sempre, nós primeiro temos que pensar no noso, vamos a pensar no partido que temos contra o Alondras, sacar os nosos puntos e despois, se temos a fortuna de que eles pois non son quen de gañar, xa non digo que perdan, sino de non gañar, eu creo que vai ser moi positivo para nós, todo o que sea cada xornada ir aumentando puntos de distancia entre eles, pois vai a ser moi bo porque nos vai a servir de colchón para as últimas xornadas. Bueno,